Bueno, boas noites a todos. E, bueno, antes de nada, desexar a todo o mundo unhas felices letras galegas que non só sean un día como a hoxe, senón que as letras galegas señan ao longo de todo o ano. Vale, bueno, pois que mellor día que a hoxe, pois para repasar e aprender, moitos de vos que non sei que non a sabedes, hai outra xente que sí que a sabe, o himno galego, vale? Entonces, o primeiro de nada, vamos a empezar a ler a partitura. O himno galego divídese en dúas partes, unha que sería a introdución e outra que sería, pois xa, a música do poema. Entonces, empezamos a ler. Sería re, fa, la, sol, fa, mi, re, fa, la, sol, fa, mi, re, fa, sol, la, si, sol, fa, mi, la, do, re. Xusto neste re teríamos o que sería a primeira parte. E a partir deste momento é cando empezaría xa o que sería o poema. Entón dice fa, sol, la, ri, la, sol, fa, la, fa, re, mi, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, re, si, la, sol, fa, mi, re. E eso sería a primeira, o primeiro trocillo, vale? Que sería interpretado coa gaita, sería así. A partir deste momento xa iría a primeira estrofa. Ahora empezaría a segunda estrofa que dice que din as altas copas. Isto sería xusto a mitad. Como é unha peza que é un pouquiño enrevesada, vamos a mirar solo o que sería hasta aquí, vale? Que se correspondería con monótono fungal. Ben? Vamos a continuar. Introducción. A partir deste momento, poema. E aí estaría, pois o que sería a metade da copla. Ahora,
Isto todo iría acompañado de o ritmo, que neste caso íbamos meter o da Alborada. Entón, ya a partir deste momento teríamos un pequeno corte e volveríamos outra vez a facer o mismo. Vale, e agora miramos a letra. Primeiro de nada, escoitamos a introducción, que é o que vos falei antes, e agora diríamos: que din os rumorosos na costa vertente, ao raio transparente do bracido lúa, que din as altas copas de escuro arume arpado, cos